Ángel Maneiro liderou o recital do Toxo nas 3 horas BTT Noia na súa casa. O club local mandou na categoría masculina xa que pecharon o podio Roberto Freire e Iago Carou. O polígono da Galevada foi este domingo o epicentro da BTT galega coa disputa da proba das 3 horas de Noia. Organizado pola Peña Ciclista Toxo en colaboración coa Federación Galega de Ciclismo, contou coa participación de 166 bikers que exhibiron o seu facer sobre a bicicleta. O club local Toxo deixou a súa pegada na categoría masculina, facéndose cos 3 mellores postos. O elite Ángel Maneiro liderou a Copa Galicia BTT de Resistencia na súa vila. O noiés amosou unha gran versión nesta segunda xornada puntuable logo de acadar grandes resultados a fin de semana anterior en Lousame. Nesta ocasión completou 10 voltas, cifra que non agadou ningún outro competidor e revalidou por terceiro ano a súa coroa. O seu equipo, o Toxo, completou o podio, xa que o seu compañeiro Roberto Freire foi segundo e o sub-23 Iago Carou terceiro. No resto de categorías masculinas subiron o máis alto do podio o Máster 30 Santiago García, o Máster 50 José Manuel Gómez Vestilleiro e o Máster 60 Óscar Lorenzo. A raíña en Noia foi a Máster 40 Olaya Duro, a primeira das 5 mulleres que completaron 6 voltas. Avantaxou en 5 minutos a Tamara Santos e a terceira mellor actuación protagonizou na Patricia González. Na categoría Máster 50 o triunfo foi para Mónica Campagna, mentres que a clasificación por equipos encabezou na Toxo. A mellor parella foi a formada por Cristian Lapido e Pablo Rodríguez, que superaron os anfitrións Antonio Mato e Darío Tubío. Na mixta, Nerea Sánchez e Víctor Ribeira sumaron unha volta máis que os locais Carla Vilouta e Samuel Tomé.